Amigas, amigos, familia, hoxe vouvos ler un poema de Luz Pozo Garza, que tristemente faleceu onte. Luz Pozo Garza é unha das máis grandes escritoras que deu a literatura galega, a literatura do noso país, de Galiza, pero non por iso deixa de ser tamén unha das escritoras cunha obra máis fecunda, máis interesante, máis profunda da poesía en xeral, non só de Galiza. O poema que vou ler titúlase Souben amar e serva como homenaxe, como un sentido e profundo homenaxe a Luz e máis a súa obra. Hai unha longa espera igual a un rito. Ti chegabas na tarde. Foron rúas escuras coma bosques de cedros que non volven. No fondal dos recordos pasaba o vento escuro, os labios que besaban. Un mar azul e tépedo resumía crepúsculos e esvaraba no tempo. Os labios que besaban lenzos de amor na tarde. A bris recolle o pranto e foxe. Ti chegabas na tarde. Prometías unha estación celeste para sentir as albas. As aves lenemente descubrían espacios virxinais e propagaban fráxiles caricias nun tempo luminoso onde amar se revela en formas de conciencia. Despois chegou a noite. Quedan atrás as sombras límpidas dunha existencia dificilmente clausurada, a forma inmaculada dun xardín interior onde se sobrevive. Souben amar pronunciando o teu nome. Esta homenaxe é fermosísima porque o poema ten dous versos que son absolutamente maravillosos. A forma inmaculada dun xardín interior onde se sobrevive, ese xardín interior que temos que cultivar todos nestes tempos máis para poder sobrevivir, e que fermoso souben amar pronunciando o teu nome. Oxalá teñamos todos e todas alguén que nos saiba amar e que se dea conta, que nos deamos conta tamén con só pronunciar os nosos nomes. Un bico moi forte para todas e todos e ata pronto.